O delegado territorial da Xunta na Coruña, Ovidio Rodeiro, preside o posto de mando avanzado que levará a coordinación de todas as accións e medidas a tomar na provincia, mentre se manteña o estado de alarma pola pandemia do coronavirus. A comisión está composta, ademais, por representantes de todas as xefaturas territoriais, de emerxencias e da Policía Autonómica. A súa principal función consistirá en elaborar diariamente un informe coas incidencias registradas na provincia que se remitirá á Sala de Control de Operativos do 112. Actuará, ademais, como un punto de información para os concellos e centralizará as súas peticións relacionadas coa necesidade de material ou recursos. Tamén canalizará as ofertas de doazón de material que reciban as distintas delegacións e organizará a distribución de materiais a concellos e grupos de emerxencia cando se dispoña.